Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Esta é a imaxe coa que arranca o Verán Verán de 2024. Aí están a ver a praia de Silgar, un dos areais máis emblemáticos de Galicia. Aquí desfrutan xa das vacacións milleiros e milleiros de persoas, convertendo a Sanxenxo un ano máis nunha das principais referencias para o turismo en Galicia. Por diante temos aínda moitas semanas para gozar do sol ou incluso da chuvia, de praias como esta, da compaña e, en definitiva, do Verán Verán. Un programa que volve como cada ano con moitas ganas de pasalo en grande e de que vostedes pasen un anaco divertido con nós. Un espazo que poden ver, xa saben, a través de Canal Rías Baixas e da nosa canle de YouTube e que tamén distribuímos ás televisións locais de Galicia para que poidan vostedes gozar do Verán Verán ali onde estean. Que tal, como están? Pois neste primeiro Verán Verán falaremos dunha das series do momento, Clanes, cunha das súas actrices, a cambadesa Marta Costa. Tamén coñeceremos a historia de superación de Susi Maquieira a través do libro escrito por Fernando Salgado. O libro chamase Que miras? Tamén coñeceremos moitas propostas de lecer, comezando polas que nos ofrecen na adega Martín Kodax. E, por suposto, iremos tamén de festas, estaremos nas festas do verán de Boiro, no arranque do Festival de Jazz da Armenteira ou no Festival Porta América. Benvidos e benvidas ao primeiro Verán Verán de 2024. Comezamos. E como non, arrancando o Verán Verán, o corpo pide ir á praia e non a unha praia calquera. Hemos ir de contado ata Silgar, que víamos ao comezo do programa dende o aire. É un dos areais de bandeira azul que temos aquí no Concello de Sanxenxo. Ala que mandamos aos nosos compañeiros Carlos López e David Algarra para preguntarlle a xente, a veciños e visitantes, cales son as características que fan este areal tan especial. Comezamos o Verán Verán e non podía ser de outra maneira que vindo á praia, a Sanxenxo, das 7 praias con bandeira azul que ten. Así que villemos ata Silgar, pois para ver como se divirten os turistas e sobre todo tamén a xente do pueblo. Vamos a ver como fan, veña. Estoy súper bien, un agua fresquita, pero estoy acostumbrada a un clima aún más mediterráneo, pero un agua estupenda, clarita, limpia. Usted é del Mediterráneo, claro. Sí, yo siempre solemos ir al Mediterráneo. Está moi boa auga, estou aquí ao carón mesmo na beira porque ali non hai que aguante, esa arena queima. É impresionante o calor que se fai aquí. Mojarme, tomar sol, como non hai quien lo aguante, pues mojarme y mojarme. Y nada más. Bueno, estamos aquí pues con turistas. ¿De dónde sois? Somos de Asturias nosotros. De Asturias. ¿Y cuánto tiempo estáis aquí? Yo estoy aquí 10 días, hasta el lunes. Hasta el lunes. ¿Y sí. qué destacarías de aquí, de estas playas? Yo creo que la arena sobre todo y el calor, la verdad, porque sí. En Asturias hace mucho más frío y venimos aquí y la verdad que lo pasamos genial. Nos asamos aquí en la arena, entonces el agua que está fría y está bien, hay que disfrutar y pasar tiempo en ella. ¿Y algún juego hacéis? Sí, con la pelota, con nadando, si no, lo que sea. Es un ambiente muy bueno por la noche, un agua fresquita, buenísima. Lo recomiendo totalmente. Me gusta mucho, aparte de que a mí como me gusta toda Galicia, yo tengo la familia gallega también y entonces me gusta
Toda Galicia me gusta. Estamos aquí con rapaces. De onde sodes vos? De Zamora. De Zamora. Vindes... Sí, unos 4, de martes a viernes. Que destacaría de estas playas de Sanxenxo? Son muy tranquilas, se está bien, la verdad. Encima hemos pillado buen clima, así que hemos tenido la suerte. Jugando, supongo, pasar el tiempo. Claro, sí, un poquito al fútbol, luego nos metemos a nadar un poquito, claro, ya sabes. ¿Y a la noche qué? A la noche, pues, un poquito a dar una vuelta. Sí, claro, también. Las terrazas, que se está muy bien las terrazas, conociendo a la gente local, cosas así. Pois vimos un pouco corrernos para que disfruten un pouco desto. Que destacaría vostede da playa de aquí? Pois podo destacar a limpeza que hai. Vexo moi limpa e moi ben cuidada. Está muy bien, muy limpio, me ha llamado la atención, está todo muy limpito y la playa muy clarita, un agua cristalina, una arena finita, fenomenal, muy bien, muy bien. Recomendarlo a todo el mundo. Se lo recomiendo a todo el mundo, por supuesto que sí. Non está moi chea de xente, non é abusivo, está bastante ben. A Podemos verdade, estar tranquilos. a verdade é que sí. Hai bastante control, vese bastante controlado, a cousa está ben cuidada e ben controlada. De onde sodes? De Vigo, De Vigo. E vindes aquí sempre a esta playa? en verano. Que os gusta desta playa? A ver. El agua que está bien. Bueno, contame un poquinho, que estaba xogando aí as palas, pero que é o que máis che gusta facer aquí na playa? Sí, gústame xogar aquí cas palas como o tío. E que máis che gusta facer na playa? Xogar o fútbol, Xogar o fútbol tamén? E que máis? Nadar? nadar, bucear. Sí. A mí tamén me gusta xogar as palas. E como xa estou a acabar, pois podo xogar contigo as palas? Vale. Sí. Vou xogar contigo as palas. Bueno, chicos, vémonos para a semana que ven, se eso, vou xogar as palas, que xa é a miña hora de recreo. Bueno, pois arranca a tempada de praias e tamén a programación cultural de verán aquí no Concello de Sanxenxo. A primeira das actividades foi para a Rapazada, un espectáculo infantil na Biblioteca de Portonovo. Pavís Pavós ofreceu ali os seus contos para orellas abertas, unha proposta destinada especialmente para a rapazada máis miúda. Para este verán programáronse case medio cento de eventos. As actividades iránse desenvolvendo ao longo das vindeiras semanas ata o 8 de setembro. Inclúen propostas culturais e festivas de todo tipo, organizadas polo Concello e tamén polas distintas asociacións culturais do municipio. Van ter lugar en distintos puntos do Concello, incorporando tamén a renovada Praza do Pazo como unha das localizacións. Ali celebrarase o Festivaliño, a Maxia de Pedro Volta e un concerto da Banda de Música de Sanxenxo e da Asociación Cultural Soalleira de Dorrón. De cara aos vindeiros días, pois temos o domingo 14 a Festa da Bicicleta en Vilalonga ou o próximo mércores día 17 un espectáculo de monicreques, Alicia no País das Maravillas, no Auditorio Emilia Pardo Bazán. Pois nada, aquí continuamos no verán. O certo é que hai unha chea de cousas que facer nas vindeiras semanas aquí nas Rías Baixas, un lugar sempre ateigado de grandes planazos e a adega Martín Kodax en Cambados. Aquí está connosco xa o seu director de marketing, Jorge Pallarés. Que tal, moi boas? Que tal, como estades? Benvido de novo aquí ao voso programa tamén, o verán. Dicía, moitas cousas que facer na adega Martín Kodax. De contado facemos un repaso por toda esa programación que tedes para este verán, pero antes contanos por que é tan importante para Martín Kodax seguir apostando polo enoturismo como parte da súa acción. Pois, como ti ben dis, chega o verán e con iso abrimos a nosa tempada de enoturismo con a programación máis intensa, porque o enoturismo temos durante todo o ano. Esa programación na que vimos traballando durante todo o ano o equipo de enoturismo e o resto da bodega, que para nós é importante porque é a forma de poder achegar o noso relato
e poder contar quen é que facemos dentro da bodega Martín Codas, cales son as diferencias dos nosos albareños polo feito de estar no Salnés, polo feito de expresarse como se expresan por estar en Rías Baixas, e logo o traballo que nos facemos con esa uva para alcanzar a calidade dos viños que temos. O noso objetivo é ofrecer unha experiencia distinta a xente que nos visita. Sempre decimos que queremos que veñan visitantes e ensaian da bodega embaixadores da marca, do noso facer diario e sobre todo do proxecto da bodega. Bueno, pois a ver se somos capaces de ser tamén nos aquí no Verán Verán embaixadores de Martín Codas. Se che parece, facemos un repaso pois por algunhas desas iniciativas. Comezamos, por exemplo, coas tardes do Atlántico. Aquí a idea é combinar precisamente os vosos viños tamén cunha proposta gastronómica de primeirísimo nivel, non? Efectivamente, nos vinculámonos moito a diferentes territorios como marca. Un deles é a gastronomía e a vanguardia. Dentro deso está o programa de Tardes do Atlántico. O que buscamos é chegar á adega a pois cociñeiros emerxentes dentro do panorama gastronómico galego, que estexan a ofrecer algo diferente e distinto, sexa ben pola técnica, sexa polo proxecto, pola súa historia, e que fagan unha pequenas elaboracións dentro da nosa bodega que maridamos con 3 ou 4 viños nosos e facemos esa simbiosis xerando unha experiencia moi amena, divertida, onde se pode coñecer o relato e a historia do cociñeiro e a súa proposta, así como o que son as características desos vinos que escollemos. Bueno, nesta edición ides recibir na adega un total de 9 cociñeiros de primeirísimo nivel. Non sei se nos podes contar así a grandes liñas un poquinho cal é o perfil destes cociñeiros convidados. Pois, bueno, primeiro señalar o éxito que estamos tendo. De feito, este ano estamos a facer a venda semana a semana, é dicir, temos o evento os mércores, xa levamos co de hoxe, levaríamos 3, o xoves ás 12 iniciamos a venda sempre, porque ao final o que pasaba é que vendíamos todo o programa e moita xente que en agosto preguntábamos non podían achegarse á bodega a facer as tardes. Estamos tendo un éxito tamén de vender todas as entradas en cuestión de 10 minutos. O perfil é o que decía antes, é achegarnos o mundo de vanguardia, que sexan cociñeiros emerxentes, que estén empezando, que estén a facer unha proposta completamente diferente respecto ao que ven sendo tradicional. Pode ser, no caso de algún deles, pola técnica, pode ser polo enclave, pode ser por o ambiente que se respirará. Ao final o que buscamos é darlle nome a esa nova cultura ou eses novos perfis da gastronomía galega. Dicías 3 ou 4 viños que estarán ali dispoñibles para catar estas diferentes preparacións. Supoño que tamén un surtido ben variado de propostas para degustar, non? Normalmente o que fai este cociñeiro é 3, 4 pequenas elaboracións para mostrar un pouco o que é a súa cociña. Non é desde logo unha cea, non se esperen isto. Son uns petisquiños, non? Claro, exactamente, uns petiscos onde o que se amosa é unha pequena proposta do que é ir a visitar o seu restaurante, e logo está o noso equipo de sumillería para facer a maridaxe e explicar os vinos escollidos. Algo que a mí me chama a atención tamén das Tardes do Atlántico é os produtos que se empregan precisamente nestas elaboracións, sempre de proximidade e de tempada, que ademais é unha filosofía que estades aplicando nesta iniciativa Martín Codas e que moitas persoas cada vez teñen máis en conta a hora de consumir alimentos, non? Por suposto, nos, ti ben sabes que somos unha cooperativa, o que eso quere decir é que somos o proxecto e a organización máis sostible desde o punto de vista económico e social. Eso é algo que nos en Bodegas Martín Codas temos moi claro e forma parte do noso ADN. Eso fainos, pois, a parte de vincularnos a proxectos culturais e sociais, tamén ter en conta que as maridaxes sexan con produtos de kilómetro cero na medida do posible. Bueno, dicías ti, os mércores son esas tardes do Atlántico, xa están en marcha, como estamos contando, e ademais con esa novidade de que podemos ir semana a semana conseguindo esas entradas. Supoño que a través da páxina web de Martín Codas está todo disponible ali, non? Exacto, todos os xoves ás 12, ponse a venta a Tardes do Atlántico da semana seguinte. Bueno, pois tomamos nota das Tardes do Atlántico e tamén tomamos nota pois do que é o proxecto, por dicilo de algún xeito, estrela de Martín Codas na súa programación enoturístico como son os xoves de Codas. 11ª edición xa, ni máis ni menos desta iniciativa, e de novo supoño que todo un éxito, non? Pois sí, afortunadamente é un proxecto que xa ten certo nome, está moi consolidado, que, como che decía antes, pois Martín Codas temos vinculación a diferentes territorios. Un deles, quizáis o máis forte, o da cultura,
como non podía ser de outra forma, a través do nome que levamos do noso trovador, Martín Codas. Eso nos vincula a diferentes proxectos como podan ser os premios da música Martín Codas ou o Tono Codas Festival que facemos en Santiago en novembro, e dentro diso, pois, o que ten cabida é un proxecto noso, desenvolvido por nós, e que se fai íntegramente na nosa terraza. Isto é concertos de fusión musical, na súa maioría, donde, bueno, os artistas fan primeiro unha residencia, despois, mañán o día do concerto, xoves, achéganse á bodega para facer un concerto completamente diferente, unha experiencia distinta, onde temos a mistura da música, de unha experiencia, un escenario distinto, con unha posta de sol que é maravillosa e, como non, o noso viño. Entón, realmente, pois, estamos moi contentos co programa deste ano, xa temos práctica todo vendido, o sea, prácticamente todo vendido, esperamos que de novo sexa 5 experiencias maravillosas que a xente garde como recordo. Normal que estea todo vendido, porque o que estabas contando ti, Jorge, son concertos únicos, podemos decir, en todo o mundo, porque son creados expresamente para interpretar ali na terraza de Martín Codas, non? Exacto, por exemplo, pues, temos primeiro concerto Miguel Lamas, un dos mellores baterías deste país, galego, que ten invitado a Miguel Poveda, que é decir de Miguel Poveda, e lóxicamente despois desa residencia, pois o que xa é un concerto que é único, non ten nada que ver a poder ver a Miguel Poveda de forma independente en calquer outro sitio ou sala, é o que tentamos, facer unha experiencia diferente e distinta. Ese foi o primeiro concerto, a primeira proposta que se inclúe neste xoves de Codas, xa está en marcha este ciclo, pero temos tamén convidados moi a destacar nesta programación, como é Sumra, el Niño de Elche, Moisés Fernández e Antonio Carmona, Mondra e A Pedreira. Un luxo de cartel, non? Nos pensamos que sí, a nos desde logo enorguñécenos moito o cartel, sobre todo a facilidade dos artistas por vincularse ao ciclo dos xoves de Codas, e que pensamos que é unha proposta musical diferente, desde logo moito máis anclada nunha proposta cultural, e que encaixa perfectamente co resto do traballo que vimos facendo, e que ademais, pois en este caso ten unha vinculación social moi importante, porque, como sabedes, pois a recaudación vai íntegramente a proxectos sociais, con o cual serase unha mistura entre o que é a festa propia da música, máis a parte cultural e máis a parte social, moi potente, e que nos gustanos e danos certo orgullo. Claro, sobre iso che ia preguntar precisamente, non? Sobre ese compromiso social que tedes na adega Martín Codas, precisamente a través deste ciclo dos xoves de Codax, porque a recadación destínase sempre a diferentes iniciativas sociais, non? Da contorna, non? Exacto, falábamos antes do que é o noso proxecto, que é sostible no punto de vista económico e tamén social, é unha dos proxectos tamén que máis orgullosos nos fai sentir, precisamente este, é dicir, nos cada un dos concertos a recaudación vai íntegramente destinada a un proxecto social, previamente elexido por un comité entre todas as candidaturas que nos chegan á bodega, e que se vai comunicando concerto a concerto coa entrega final ao final do verán das cantidades recaudadas. Danos moito orgullo porque xa levamos cerca de 300.000 euros entregados entre todas estas 11 edicións, o cal, pois, bueno, é un pequeno granito de arena, pero para nós é importante e fainos sentir pois bastante satisfechos. E ademais, de novo, todo un éxito nesta 11ª edición, como nos comentabas antes, prácticamente, ou sen o prácticamente todo vendido, non? Para todas as 5 xornadas que inclúen. As 5 xornadas, fixemos unha venta en un día e, bueno, pois, como suele pasar, todo vendido. A verdade é que máis grande nos gustaría que fora a nosa terraza para poder acoller a máis xente, pero o feito é que, afortunadamente, o programa está consolidado e a demanda é tremenda. Bueno, pero para aqueles que quedaron fora deste xoves de Codas, teñen outras oportunidades, por exemplo, os seráns de Alma Atlántica, porque ademais isto é importante destacalo, son con acceso libre e tamén unha moi boa opción para poder gozar precisamente desa terraza de Martín Codas. Contanos un pouquiño en que consisten, porque hai novidades respecto a que foi a primeira edición o ano pasado, non? Este ano, que efectivamente o que veíamos é que hai moita xente que quere vir á terraza e non pode porque non consigue entrada, porque en verán é un poquinho máis complicado, entón, pois, como sabes, temos os nosos espumosos máis informais e máis refrescantes, que se achegan máis o concepto de diversión per se. Facemos un evento os venres ás 8, que son os seráns con Alma Atlántica,
no que está centrado nos espumosos, irá acompañado dunha actuación musical máis orientada, neste caso, a pasar un momento divertido, a disfrutar da terraza, a disfrutar das pequenas maridaxes e pequenos bocadiños que tamén temos no noso wine bar, na nosa terraza, e disfrutar desa posta de sol dunha forma máis, pois iso, refrescante e divertida. A ver, sen cita ou sen entrada previa, acceso libre a todo o mundo, os venres ás 8 da tarde, concerto sorpresa ademais. Claro, non sei se nos podedes dar algunha pista de cales son eses convidados que ides ter pola vosa terra. Imos ir anunciando semana a semana nas redes sociais de Alma Atlántica, exclusivamente nas de Alma Atlántica. Bueno, decir que o primeiro día foi o Trío Somoza, que é un grupo de sobra coñecido, sobre todo que buscamos é xerar ese ambiente de festa, de verán, de disfrutar de espumosos, de disfrutar dos nosos Alma Atlántica, ese é o objetivo. Bueno, música, viño e, por suposto, como comentábamos, esa terraza, eses solpores, non? Ás 8 da tarde é o momento ideal para disfrutar desa posta de sol sobre a comarca do Salnés e sobre a Ría de Arousa. Supoño que xa se converteu case nun imprescindible para moitos veciños da zona e para moitos visitantes achegarse precisamente ata esa terraza de Martín Codas e sacar ali o selfie de rigor para levar un recordo inmellorable, non? Do seu paso polo Salnés, non? Esa é parte da maxia dos eventos da terraza, que un entra de día no evento e sae de noite e ten a sorte de disfrutar de unha posta de sol que é maravillosa. E forma parte desa experiencia onde intentamos comunicar o que facemos en Bodegas Martín Codas dunha forma máis amena, máis directa, se queres máis informal, lóxicamente combinándolo co viño e coa experiencia de estar na terraza e os diferentes eventos que temos programados. Bueno, pois estas son algunhas das propostas que ofrecedes nesta programación de verán en Martín Codas, unha edición a deste 2024 que arrancou por todo alto con esa cata musical da man do xornalista, compañeiro tamén Carlos Crespo. Neste caso era unha maridaxe entre os vosos viños e a escolma musical que el seleccionou expresamente para esa cata comentada, non? Un pouquiño buscar a canción ideal para cada un deses viños. Contanos un pouquiño como churriu todo isto e como Pois foi un proceso creativo que tivemos con Carlos Crespo, que como ben sabes é amigo da bodega, facemos con el os plans de Codas, o noso podcast. Falando sobre posibles ideas, sempre tentamos buscar unha parte de innovación cada ano na nosa programación e chegamos ata as catas musicais, que é un pouco ver como, máis que unha canción, un estilo musical pode maridar con cun viño. Claro. Entón escollíamos 4 viños e Carlos facía esa maridaxe. Por exemplo, no caso do espumante, esas burbuxas, significa un poquinho máis de rock and roll, no caso de Martín Codas, unha música máis sesentera, máis clásica, e así íamos xerando un clima completamente diferente ao que pode ser unha cata tradicional. Só sei que enchemos de novo a terraza, a xente saiu encantada, co cal estamos intentando buscar datas para no final do verán repetir a experiencia. Bueno, pois estaremos atentos a ver se se repite esa experiencia, esa cata musical da man de Carlos Crespo. E máis alá de todas estas propostas, o certo é que a actividade na adega Martín Codas non se detén e continuades facendo moitísimas cousas como sempre, ademais sendo sede tamén, ni máis ni menos, de importantes iniciativas como hai unhas semanas dese Foro Mundial de Cooperativas Vitivinícolas que se celebrou aí na vosa adega en Cambados. Que supuxo este evento para Martín Codas? Pois para nós foi fundamental porque, como decíamos antes, nós somos cooperativa e pensamos que as cooperativas han de xogar un papel moi importante no futuro da industria do viño. Para nós ter na bodega a cooperativas de todo o mundo, de Argentina, de Brasil, de Francia, de Italia, en fin, ao final estaban ali as maiores cooperativas do mundo, incluídas algunhas outras máis españolas, e facer xornadas con ponentes de prestixio como foi Rafael del Rey ou Dr. Struch, que son primeiras espadas dentro do mundo do viño, poder ter ese espazo para compartir inquietudes e para traballar xuntos de cara ao futuro,
foi algo bastante importante porque, de novo, pois, seguimos apostando por ese modelo como modelo de futuro e como modelo máis sostible tanto a nivel de organización como a nivel social. Xa dicías ti, non, cooperativas de distintas partes de España, pero tamén a destacar de varios puntos do planeta que puido amosarlles Martín Kodax e ao mesmo tempo que puido aprender Martín Kodax do resto de adegas participantes. Pois o primeiro que poñes en común son as distintas dificultades que según o territorio, legislación e mercados hai no mundo, o cual sirve para intercambio de experiencias e aprendizaxe desas experiencias, sobre todo tamén para ver as novas tendencias. Estamos a ver como hai un novo consumidor que gosta dos viños brancos porque significa pois un acceso ao viño de unha forma máis se queres, máis sinxela, máis fácil, máis buscando códigos que antes non existían, como é a refrescancia ou que simplemente queres saber se lle gusta ou non lle gusta, e ao mesmo tempo estamos indo tamén a territorios onde hai unha premiumización, onde o viño branco está a coller moito valor, está a pasar aquí na Albariño, onde se está demostrando a capacidade que ten o varietal e a capacidade que temos as bodegas para facer grandísimos viños. Toda esa posta en común, además de, lóxicamente, pues, amosar o que é a Bodegas Martín Kodax. Nosotros somos unha cooperativa, pero que temos unha singularidade que logo estruturalmente estamos departamentalizados como calquera outra sociedade. Todo ese intercambio de experiencias, ao final, o que dá é unhas xornadas moi enriquecedoras e, logo, moi proveitosas para repetir e, sobre todo, para seguir apoiando o modelo cooperativa. Bueno, pois, como sempre, moitas cousas que contar dende a adega Martín Kodax. Nos de contado imos ir ata o Concello de Meis, porque ali xa arrancou o Festival de Jazz da Armenteira, un evento que se celebra pois nun enclave excepcional, ali na contorna do Mosteiro da Armenteira, e que ademais pois se reúne a grandes músicos deste xénero de Galicia, do resto de España e tamén chegados doutros puntos do mundo. Antes de ir con esa reportaxe, quédanos pois un clásico do verán, Jorge, como é, ni máis ni menos, brindar co viño de Martín Kodax. Moitísimas grazas, como sempre. Gracias a vos, como sempre. Salud. Saúde. Eu levo desde o principio, de feito fun dos que, aparte de outros compañeros da asociación, pois que tivemos a idea de poder iniciar un festival destas características en Armenteira, non? Xa tiñamos feito en outros lados, tanto en Pontevedra, en Marín, en Cangas, e, bueno, eu basicamente o que me dedico é a tocar en escenarios e sobre todo ese tipo de música. Xente aceptou ese tipo de música, igual ao principio podrían quedar como máis receptivos de que é isto, pero non era algo que molesta a nadie, nin algo que digamos, comprometa o entorno, comprometa a saúde da natureza deste tipo de evento, non? Tamén o entorno implica a natureza, implica proximidade entre a xente, e creo que o entorno tamén foi decisivo de poder facelo aquí e que ese tipo de música pois que quedase ben dentro do espacio no que íbamos a facelo. A veces temos cousas nas que dentro dos concellos, o caso que a veces igual pois non aproveitamos ou non o vemos, claro, non? Que cando por aí tocar fora, pois sempre vexo onde poñen as votacións, vexo tamén o resto de plazas que teñen outros concellos e tamén ves onde se podría facer cousas máis agradables e mellores, e o entorno é fundamental. Non está pensado para grandes masas, está pensado máis para algo máis cercano, algo máis en unha fusión entre músicos, entre música que se está a facer e a xente que ven a escoitar, digamos que é algo máis entre tú e tú, non é tanto os artistas aí no escenario grande e te quedas abaixo desconectado de todo ese tipo de digamos, de humanidade. E isto é máis, intentamos facelo máis cercano, este ano vamos facer como unha media de luna na praza para que así a xente se conecte moito máis. Preséntase con moitas ganas, sempre con ganas, sempre que chega o mes de xullo, sobre todo a segunda semana de xullo, cando facemos o Festival de Jazz da Armenteira, pois sempre nos presenta con moitas ganas e sempre de seguir avanzando. Xa é a novena edición e, bueno, ano tras ano se vai traendo grupos diferentes, artistas convidados, tanto a nivel internacional, como pasou o ano pasado con un guitarrista holandés, este ano con un saxofonista francés, outros anos teño vindo xente de Portugal e sempre contando con músicos galegos, sempre. E en este caso, pois, bueno, pois contamos cas 4 provincias.
O importante é que dentro do tanto do festival como das actuacións hai diversidade, hai música que vai ser cantada, outra que vai ser máis improvisada, outra que son temas orixinais, outros temas máis standards do Real Book ou do American Songbook que chaman. Entón é unha diversidade un pouco máis, igual, sempre hai, pero é igual un pouco máis amplia que outros anos e iso tamén, pois, a xente tamén pode ver as diferencias entre uns grupos e outros e bueno, pois, coller actuacións que é a cousa que máis lle guste. É unha perspectiva que sempre barexamos, intentar ver que actuacións hai cercanas, tanto a veces veñen están cerca, tanto en Madrid como en Oporto, como incluso en Asturias, ou onde poidan vir e se coinciden as datas, que a veces non coinciden por outro tipo de programación que pode ser o máis interesante ou digamos similar, pois intentar achegalos hacia aquí. Entonces os custos en ese aspecto van ser un pouco menores porque non tens que traer un artista a propósito para que veña a estar mentira, non hasta mes. Será o 10º aniversario, supoño que hai que facer algo especial, non sei se ou máis actuacións ou máis días ou algún tipo de, bueno, algunha argallada máis habrá que facer para darlle un círculo ao 10º aniversario e que cumpra, bueno, pois un cumpleaños bonito e a ver se pasa tamén a ser maioría de idade dentro de 8 meses. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, estamos xa en pleno mes de xullo, iso quere dicir que estamos en tempada alta de festas. A nosa seguinte parada é o Concello de Boiro, onde acaban de celebrar as súas festas de verán. Ali programación para todos os gustos e para todos os públicos. Houbo concerto de Lontreira, concerto de Dios que te criou, tamén as mellores orquestras do país e tamén opcións gastronómicas para todos os gustos. Ademais tamén celebrouse o Día das Peñas, un día no que a mocidade e a rapazada o pasa en grande. Ali precisamente na Festa das Peñas estiveron os nosos compañeiros Uxía Vidal e David Costas. Moi boas, Dani, e moi boas a todos os amigos do Verán Verán. Abrimos o calendario festivo da comarca do Barbanza coas festas de Boiro. 6 días repletas de tradición e, sobre todo, de celebración. Pois nós estamos aquí celebrando este 16ª edición do Lunes das Peñas, nada máis e nada menos. É o día favorito de milleiros de boirenses, todo o mundo estamos esperando por este día e aquí está preparado todo o mundo para empezar. Empezamos agora ás 12:30 cos xogos, a partir das 2:45 temos Mangueirazo de Honra que este ano dedicamos a boirense que é investigadora científica Vera García Outeiral. Despois teremos a festa de agua a partir das 2 e ao mesmo tempo sesión DJ con Bruno DJ hasta as 3:30. Despois facemos unha pequena parada de 3:30 a 5 para que a xente vai a comer aos seus respectivos sitios que ten xa contratado e ás 5 volvemos con sesión musical hasta as 10:30 da noite con 4 DJs. Facilísimo, facilísimo, non fixo falta nin tirar. Quería algunha trampa por aí ou? Nada, facilísimo, non? É rapaz de 15 anos que non iba a ganar rapaz de 15 anos, a miseria. Estaba un pouco descompensada. Veñen sin almorzar, nós tomamos os chocapís, nin un vaso de ajo beberon. Pero estás metendo gasolina tamén, non? Ahora estou metendo Nesquí. Non sei que nos pasou ali de última hora que entrancou a corda, pero bueno. Meten os trampas, que andamos sempre meten os trampas. Pero ganar. Home, con corda e todo. Perdemos, pero bueno, temos a intención de seguir ganando. Ainda queda moito día. Por eso tamén, así. Che, bueno, o día é largo, así que malo será que non sala ningún adiante. Moverona sin querer outros e queden callados. Pero seguiremos intentando. Home. Está ben, o que conta é participar, estamos a tope cas peñas, somos unha institución en Boiro, temos un equipo de fútbol gaélico, iniciamos o fútbol gaélico no Barbanza,
Eu creo que pode ser unha xornada ideal e vámonos pasar ben, que é o que conta, verdad? Vamos, Lorchos! Nós xa lle demos o pistoletazo de salida á festa do viernes. Primeiro tuvemos un pasarrúas cunha das mellores xarangas de Galicia como é a Mecánica Rolling Band, e xusto a continuación aquí neste Parque da Cachada tuvemos a partir das 11 da noite a cuarta edición do Remember Fest, que foi un éxito brutal e absoluto con máis de 3.000 personas durante toda a noite. E imos de contado ata un dos grandes eventos do verán na nosa contorna, o Festival Porta América en Portas. Un evento que abre a tempada festivaleira en Arousa, ademais nun lugar tan emblemático como é a Azucreira de Portas. Nesta edición, o Porta América pode presumir dun cheo histórico con todas as entradas vendidas para as 4 xornadas que durou o festival. Polo recinto pasaron cada día, atención, unhas 17.000 persoas. Este ano podemos escoitar en Portas a Aitana, Juanes, Vetusta Morla, Xoel López, Ar de Bogotá, Luz Casal, Carlos Sabnes, Guadi Galego, Mondra, El Columpio Asesino ou Derrapans, entre outros. Tamén, por suposto, non puidemos perdernos a parte gastronómica do Porta América, porque ten tamén un peso moi destacado. O show rocking contou coa participación de máis de 30 cociñeiros recoñecidos, incluindo 18 estrelas Michelin. Por ali estiveron Javi Olleros, Diego Guerrero, Begoña Rodrigo ou Maca de Castro, por exemplo. Todo baixo a dirección de Pepe Solla. En conxunto, ofreceron unha degustación de máis de 20.000 pinchos a prezos populares. Bueno, pois nada, aquí seguimos no Verán Verán, imos agora cunha historia de vida desas vidas que demostran que os límites están onde nos os queiramos poñer. Ela chamase Susi Maquieira, naceu en Cuntis e sofre acondroplasia. Ven ademais moi ben acompañada polo xornalista e compañeiro Fernando Salgado, porque xuntos deronlle forma a este libro que teño aquí nas miñas mans, que se chama ni máis ni menos que Miras. Susi e Fernando, que tal? Moi boas. Hola, moi boas. Benvidos os dous ao Verán Verán, un placer tervos aquí connosco no Concello de Sanxenxo. Se te parece, Susi, comezo falando un pouquiño contigo, xa o dicía agora na presentación, para coñecer tamén un pouquiño mellor e que a xente que aínda non leu este libro, que está tendo moito éxito, logo falaremos tamén diso, pois tamén te coñeza un pouquiño máis. Dicía eu, sofres acondroplasia, mides 110 centímetros. Isto como marcou a túa vida? Bueno, a xuventude, bueno, cando era nena moi ben. Agora, cando eres xa adultito, empezas a salir, aí sí que hai un cambio moi importante, porque eres diferente aos demais e todo o mundo, as risas, as burlas. Agora chamanlle bullying, antes ríanse de ti, era o mesmo. Metíanse coa xente, sí, non? Sí, sí. Agora chamanlle bullying. Bullying, agora ten outro nombre, non, pero ven sendo o mesmo. E bueno, tes que asumilo. Eu caí nunha anorexia, unha bulimia, porque quería lle gustar a xente de alguna maneira, e foi un error grandísimo. Eu animo a xente a que se queira tal e como é, que nadie somos perfectos, e nada, e pa diante, porque a vida é como nos tocou e temos que levala, e nada. Chámame a atención do que acabas de dicir, sí que é certo, non? Que a sociedade sempre tende a sinalar os que son diferentes, non? Sí, sí. Pero chámame a atención do que acabas de dicir, que de nena e de moza, que daquela que non había problema, que na infancia e na mocidade non... Na mocidade cando empezou. E de nena non? Non. Cando era nena, bueno, os meus amigos daquela son meus amigos hoxe e me siguen querendo, sigo falando con eles, eu era unha máis. Agora, é que agora os nenos teñen menos contacto entre sí, con tantas redes sociales, con tanto tal, que, oye, non digo que estea mal, pero eles perden moito contacto uns nenos con outros. Casi mellor ti xogas a play desde a túa casa ou desde a miña, conectamos e xa está. Perdendo un pouquiño, non? Sí, isto de ir á calle a xogar xuntos, isto agora perdeuse moito. Sí, sí. E entonces, bueno, con eso tamén se perde o ter relación coa xente, porque a xente hai que coñecela para juzgala. E non, primeiro juzgante, e unha vez que te coñecen, ai, non pensei que eras así, por...
na miña carta de presentación non di como son como persoa, é o que ti Claro, ves, sí, sí, sí. o que ti te imaginas, Ujú. pero dai ao demais hai un abismo. Bueno, ti tes outra irmán que tamén sofre a condroplasia e, polo que puiden ver no libro, tivestes a sorte de nacer nunha familia pois que sempre estivo aí, non? Que sempre vos apoiou e que para vos, para a túa irmá e tamén para ti, pois foi moi importante. Que papel xogou a familia? Por exemplo, nesa fase, non? Durante a túa mocidade, cando xa comezou ese bullying, por dicilo de algún xeito, non? Na túa mocidade. Que papel xogou a túa familia? Moi importante. Eu son a persoa que son hoxe gracias aos pais que tuve, non me cabe ningunha duda. A desgracia que falleceron os dous moi xóvenes, Xa. os dous de cáncer e os dous moi xóvenes. Pero bueno, gracias á educación que nos deron de nenas hasta que fomos, porque eu tiña 18 anos cando falleceu o meu pai, pero hasta esa etapa o que nos enseñaron foi maravilloso, a salir adiante, a loitar pola vida, sabes? E entonces eso foi o que che dá forzas para seguir, porque a vida a veces é dura, moi dura, e non só para min, para calquer persoa, pero logo, se tes unha boa base e tal, sabes afrontar desde outro punto. Sí, sí. Podemos dicir que eles marcharon, pero o seu legado continúa por todo o que Sí. che ensinaron, non? Sí, sí, totalmente. E nada, e eu dixenlle a Fernando, facemos o libro, sí, pero un libro con superación, con alegría, con, sabes? Un libro positivo, non? Exactamente, para levantar o ánimo á xente. A mí me dá igual que eles se rían de min. A resposta vai ser un libro con optimismo, con alegría de vivir, con ganas de loitar. Sí, sí. Os límites moitas veces poñémolos nós, sabes? Bueno, pois se os parecimos agora, por fin con esa conexión, ese momento no que Susi entra en contacto con Fernando e non foi precisamente para escribir este libro, esta publicación, sino que témonos que remontar, Fernando, hai cousa de 10 anos ti traballabas aínda no diario de Pontevedra e polo que teño entendido foi Susi a que contactou contigo para, bueno, denunciar un caso de discriminación, non foi así? Certo, bueno, digamos, os antecedentes son que ela en Cuntis puxo en marcha a Asociación Avanzar, de apoio a persoas con discapacidade. Puxo en marcha e presidiu durante os 14 anos da súa historia. Pois ese foi o motivo polo que me puxe en contacto con ela. Entón, fixen unha entrevista e cada certo tempo ela contaba actividades que iba organizando e eu publicaba as actividades que organizaban. Así mantivemos o contacto durante anos, levábamos un tempo sin falarnos e unha tarde dun xoves chamoume para denunciar un caso que foi de maltrato en un supermercado de Pontevedra, no que entraron ela máis a irmá, María, co seu coche, porque María conduce, pedironlle a un caixeiro se podía axudarlle a meter a compra no coche, o caixeiro, que é un rapaz novo, dixe que por suposto que sí. Cando chegaron á caixa e o caixeiro pideu un relevo, pois a jefa dixolle que ni hablar, no que se busquen la vida, dixolle así exactamente, non? Entonces Susi, pois non sabía con que falaba, Susi pideu o libro de reclamacións, escribeu o que tiña que escribir, envioumo por fax, envioumo unha fotografía de todo, eu chamei a supermercado, non me atenderon, o día seguinte publiquei a 3 columnas no faldón, sí que chamaron a Susi para dicirlle que, bueno, que non tiña ese servicio, cando a cuestión non era que tiveran o servicio ou non, era ese que se busca en la vida, ese claro, maltrato. Sí, esas formas, non de atender a unha clienta, neste caso, non? E iso foi un venres, e o sábado pola mañán, que xa estábamos rematando co divulgación de outro libro que escribíamos, que era papel de estraza, que hai que poñerse con outra cousa. Entón chameina porque dixen, Susi, creo que ten unha historia. E efectivamente, ela tamén xa tiña pensado que ela tiña unha historia e mira por onde confluíron as dúas forzas e nos puxemos a traballar e aquí estamos. Claro, e se vos iba a preguntarnos, porque isto pasou aí 10 anos, o libro veo a luz hai cousa duns meses, entón claro, como foi, non, ese reencontro 10 anos despois, polo que me estades contando, os dous tiñades a idea na cabeza, era cuestión de que o tempo vos volvese a unir, non? Claro, que no caso dela, claro, vendo como fai as cousas, di, unha persona que se enfrenta á vida desta maneira ten que ter un historión, porque ti non chegas a certas alturas da vida con esta alegría, con esta personalidade, con este carácter, con este optimismo, se non tes unha forza interior moi potente, non? E entonces, por eso lle plantexei a idea, porque eu recordo cando lle fixen unha entrevista a 4 columnas, con foto a 4 columnas, o título era "Non me gusta que me chamen ai pobriña". E iso xa é a maneira de resignación cero, non? Claro, sí. Xa vin quen era, e verdad que ela, pois, tivemos un trato moi bo,
E cando xurdiu este problema, mira por donde un supermercado, pois dou pé ao libro. Dou pé a... Bueno, Ao final temos de quedar as gracias deste conta. Ni máis ni menos. Bueno, contadenos como foi tamén pois o proceso de creación deste libro. Supoño que, bueno, eu non sei, imagínome a Susi falando sen parar, contando unha e mil cousas, se cadra Fernando tomando notas como podía, non sei se sin ordenador ou a papel e boli. Como foi ese proceso para logo recompilar todo iso e darlle forma a todo? Pois foi, eu vivo en Vila García e ela vive en Vigo. Eu un día a semana, dos, collía o tren, me iba a Vigo, como ela vive preto do centro, non me costaba nada dar un paseo hasta ali, sempre estaba esperando a cafetera chea. Importante tamén para escribir de xeito, non? Fundamental. E o que facía era poñer o teléfono a gravar. Normalmente íbamos seguindo a cousa de forma cronolóxica. Que pasa? Que sucede en estes casos e é habitual que ao mellor saltas cousas e logo a medida que falas parece que os engranaxes da memoria se engrasan e entonces recordas cousas que parecías ter olvidado, entonces fomos compoñendo así a historia. Eu cada vez que onde ela, pois, logo chegaba a casa, picaba, escribía un texto, capítulos cortiños, que xa lo que dixemos, e cousa moi sinxela, enviaba a ela decía, podemos retocar aquí, isto, aquilo, e íbamos facendo as cousas, sabes, pouquinho a pouco, sin presa, e, bueno, facendo cada capítulo como se fora unha obra independiente da seguinte, e así pouco a pouco fomos facendo, e non tardamos moito realmente, e logo, sencillamente, unha vez que xa tiñamos máis ou menos o texto montado, había que buscar a idea de como envolvelo todo. Claro. E entón, pois, buscamos a Gucho Merli para que nos fixera esa portada tan bonita. Sí, aquí ya temos. As ilustracións son todas de Susi, porque as ilustracións que hai, esos modelos, tamén, sí. Todos os modelos os dibuixou ela, a fotografía fixo Lori Quinteiro, e eu busquei a maneira de buscar unha letra de escritura, unha letra fina, grande, porque tiña gana de facer eso, porque sempre que ten corpo 10, non, corpo 14, e ao final foi 12, pero bueno, pero unha letra grande e tal, e foi así como saiu a cousa, vamos. Tamén lle quería preguntar a Susi, porque claro, decías ti antes, non, nada de cousas negativas, hai que ser positivos e hai que enfocar a vida non dese xeito, pero ti, cando Fernando che preguntaba cousas, un poquinho que lle querías destacar, non, de toda a túa historia, non, esa historia de vida, da túa vida, que querías que el destacase no libro? Unha forma de superación. De si eu podo, hai cantidad de xente que se afoga nun vaso de agua e pode. Primeiro intento e logo xa valoramos se podes ou non podes. Cando estaba na asociación, cantidad de xente nunca houbera ido ao balneario porque tiña discapacidade, porque lle faltaba unha perna, porque había tido un itus. Non, e comigo foron ao balneario, acabaron na piscina, acabaronse bañando e decían, bueno, isto é increíble. Non, por que non podemos? Sí que podemos. Temos que tamén ter alguén que nos axude un pouco, eso tamén, sabes? Pero bueno, no meu caso teño a gran sorte de que sí, é verdad que mido un 10, teño espello, sei o que mido, pero eu salgo sola á calle, sabes? Non necesito como unha axuda a maiores para salir á calle para isto, non? E iso tamén che dá unha maneira de ter autosuficiencia, sabes? E logo despois que lengua teño a fácil de manejar tamén e por eso non deixo que me pisen. Suelo ser moi tranquila, pero cando se meten conmigo e teño un día un pouco cruzado, tamén sei responder. Hai que ter carácter, hai que ter carácter. A ver, que se rían de ti un día máis outro, hai días que pillante cruzado e non che gusta. E entonces se lle di con boas palabras e punto. Precisamente, seguindo nesta liña, ia che preguntar polo título do libro, porque podemos dicir prácticamente que é como un berro de guerra, non? Que miras, non? Non sei se o tiveches que empregar máis dunha vez, non? Moitas. Fernando puxolle, bueno, o acordamos ese título porque a él yo dixe moitas veces, porque, sabes, e logo te miran, se ríen de ti e lle dices algo e dicen, no, si eu non te estaba mirando. Jolín, como lle digo eu, que son baixiñas xa o sei, pero xorda ou cega por aí non paso. Claro. Vamos a ver, sabes? E nada, saber moi ben cando a xente se ríe de ti, cando fai ou cando comentan algo de ti, pero con saber estar, e cando comentan en plan de burla. Ves a xente a codazos, a ver, digo, señora, mire para adiante que vai a resbalar. Eso non é faltarlle ao respeto, non? E un día fomos ao Corte Inglés, eso sí que é curioso. Había uns pais con 2 nenos, e iban a pagar na caixa, e nos estábamos diante que eles, non? E o neno xa era grandeciño,
8 anos, máis ou menos, e soltou un chiste sobre min, e aqueles pais ríronse, bueno, mira se se riron, que a nai tiña o pequeniño no colo, e foi a detrás das estanterías para escojonarse, falando en plata, non? Sí, sí. E digo yo a miña parexa, Pi, espérame aquí, que veño ahora. Me dei a volta e planteille cara e digo, oye, mira, veño a felicitarvos. E quedaronme mirando, non? Digo, é que lle estades dando unha educación a estos nenos maravillosa. O día de mañán, cando eles sean pais, e vos seades abuelos, e eles vos falten o respeto, pensade na educación que lle distes a eles. E quedaron así, no, sí, vos pensade na educación, sabes? E bueno, que teñades un bo día. Non lle faltei en nada, e puxenos no sitio, pero eso, logo chegan a casa e eu penso que si teñen corazón ou esa vena ou como lle queiras chamar, que os vai a facer repensar un pouquiño, non? Penso, non sei. Que importante é a educación, non neste caso, pois educar ben aos nenos e as nenas, e ter educación todos, non? É dicir, ter respecto hacia o resto das persoas, non? Hoxe en día eu creo que perdeuse moito, a mí me parece. Ti crees que é peor agora que, por exemplo, cando ti eras así unha moza de 20 anos? Bueno, aí tamén era... Claro, porque aí tampouco debía de ser fácil, non? No. Había o típico guapete que, vamos, los niños deben estar en casa cando ibas a discoteca ou tal. Bueno, pois, xa estás indo. O sea, nada, se lle respondes con goas e tal e logo te coñecen, xa ven ao punto desde outra perspectiva, sabes? Sí. Bueno, dicíamos que este libro está cheo de cousas positivas, de cousas boas, para cousas malas pois xa temos moito na vida, así que vamos facer un repaso pois por algunhas das túas vivencias, por algúns dos teus grandes momentos da túa vida, así os máis rechamantes, podemos dicir. Por exemplo, un que tamén se recolle aquí no libro, esa aventura que viviches no Brasil, montada aí nesa tirolesa tan famosa, na que pois tiveches a oportunidade de baixar, non? Contanos como foi esa experiencia e, bueno, ese proceso de subir a esa tirolesa. Mira, foi bonito. Fume con 2 amigos que se casaron, 2 chicos, e eran meus amigos e nada, funlle levar os anillos cando se casaron, e logo foron de lua de mel a Brasil. E fuches con eles? E me invitaron, e Susi tamén vai de luna de mel con eles a Brasil, moi ben. E nada, fomos a unha isla preciosa e alá había a tirolina máis alta do mundo e... É que ni máis ni menos, porque hai unha en Portugal aí que tal, pero non, a máis alta do mundo. Sí. E propuxeron, bueno, falamos de tirarnos e tal, pero logo Fabio, que se iba a tirar conmigo, botouse para atrás e claro, eu dixen, bueno, pois a min gustaríame, pero claro, co meu peso e ca miña altura, pois non podes. Claro. Pero enseñamos de un billetito e entonces... Tiña truco, ¿no? Alá funcionou. E nada, empaquetaronme, mira, para empaquetarme media hora, porque o arnés era para un adulto corpulento, claro. E este corpiño, venga, cinta americana e o arnés, e venga, envolve, como un paquete, media hora. E nada, acabaronme de empaquetar, e claro, era a montaña, rompe e o mar. Cando me vin ali diante, digo, ai no, Susi, pero quen te manda a ti meterte nestos fregados? Pero xa postos, digo, despois de media hora... Home, si hai que vivir a experiencia completa, non só o proceso da cinta iban a dar total unha patada no cuelo a Carme, Digo, pois antes de que eles maden, xa me boto eu. Bueno, moi ben, todo, unha gaviota encima do mar, eso era eu, non? Alá, tal, moi ben. Pero logo, chegábamos á playa, porque ibas todo por encima do mar, e había un chico na arena que cunha corda te baixaba. El tiraba, e a paloma, a gaviota lá voando, non baixaba. Non había maneira. Nada. E entonces, tuvose que entrar no mar, colgouse comigo, pasounos unha ola, bueno, en fin. E ao final, moi ben, a experiencia foi bonita. Unha experiencia completísima, podemos dicir. Moi bonita. Mira, isto foi no Brasil, pero tamén estiveches, por exemplo, no Canadá, que me dera a min estar no Canadá, ou no Reino Unido, porque viaxar tamén é unha afección que che gusta moito, non? Moitísimo, me encanta. Ademais, o que te enriquece, coñecer culturas, coñecer xente. E Canadá, a mí me encanta. Fume 3 veces a Canadá e volvería, vamos. Sí. As veces que fagan falta. Patinar, intentalo. Esquiar, intentalo. Hai que intentar de todo na vida. Que se nos cae o tal, pois volvémolo a colocar e pa diante. Sí. Nada, e ademais, mira, a ventaxa a miña altura. A caída é menos. Non doi tanto. Non doi tanto, pois non.
Mira, e outro logro, intentáchelo, conseguíchelo, é o título de patroa da embarcación náutica. Contame como iso, e se vas así, non sei, pola ría de Arousa, pola ría de Vigo, que tamén frecuentas moito, non vives en Vigo nestes momentos, pois non sei se acostumas a sair ao mar. No, a vela facíamola daqui do Club Náutico de Sanxenxo, porque a infante Elena, por mediación da Fundación Mafre, donara 5 barcos adaptados para xente con discapacidade, e eran 2 con volante para xente en silla de rodas, e 3, bueno, eran caquilla máis ancha para que o barco non volcara con tanta facilidade. E moi ben, e aquí está. E entón collín o gustillo, e surdeu de sacar o patrón de embarcacións de recreo, e se apuntase. Moi ben, a teórica, a primeira. A práctica, cando nos din que temos que ir a Bouzas a sacar o barco do Pantalán, tierra trágame. Eu iba lle deixando aos compañeiros que foran pasando, porque eu dixen, bueno, pero ahora como fago? Porque co morro que tiña o barco e tal, eu non vía para quitalo ben. E entón eu deixaballes pasar, e eu estaba pensando como facelo. Pois tuve aí un halo de inteligencia, e vin un cubo de pintura nunha esquiniña do barco, e digo, esta é a miña salvación. Preguntei ao monitor se podía coller o cubo, lle dei a volta, me subín encima e quitei o barco e o metí no Pantalán como Dios manda. Sí, señor. Digo, sí, señor, pero bueno, ollo, eso tería que pensar o profesor e non eu. Éramos xente con discapacidade, tiñes que pensar un pouco en cal era a discapacidade da persoa que o iba a facer, non? Digo eu. Pero bueno, saleume ben e non me queixo. Non poden pensar en todo. Aí está. Non poden pensar en todo. Mira, outra das túas grandes paixóns, vamos aí á cámara, é a moda, e de feito, pois neste libro que miras inclúense pois varios patronaxes que fixo Susi, que deseñou ela de distintas prendas de roupa, moito vestido vexo aquí nestas publicacións. É unha das túas grandes paixóns, non? O tema da moda. Me encanta. Mira, ir de compras, me encanta a roupa, me encanta, bueno, complementos e de todo. E mira a ventaxa, compro un vestido de chica e me fago 3. Fago unha falda, a chaqueta e o vestido. Pois mira, é unha, que vas a Zara e hai moitas prendas coa mesma tela, non? Pois eu fago igual, compro un vestido e ca mesma tela me fago a falda e a chaqueta. Mira que ventaxa teño, ves? Cos estí, non? Tamén. Sí. Estou pensando cando compro e con isto que podo facer? Tijera, pa adiante, vamos. Sí. Claro, decía, cos estí, a patronaxe gustache, pero sobre todo gustache vestir ben e andar sempre ben amañadiña, non? O sea, unha muller presumida. Sí, de toda a vida, pois sí. Non o vamos a negar, sí. Tamén perruquería, maquillaxe, supoño que hoxe aquí coas compañeiras de Pasi estarías tamén encantada. Bueno, moi ben. Xa nos rimos un pouquiño sin habernos conocido antes, Pois mira. Moi ben, sí. Bueno, pois tamén, xa contaba antes Fernando, Susi tamén é unha muller socialmente comprometida, foi impulsora desa presidenta e impulsora tamén desa asociación Avanzar. Xa nos comentabades antes un pouquiño pois dese traballo, pero contanos ti un pouquiño cando naceu todo, non? Por que decidiches que había que lanzar, non, esa asociación? Por que detectabas que era precisa esta asociación? Porque mira, a xente con discapacidade a veces, bueno, e a xente maior, se sinte moi sola, sabes? Como non tes ao mellor as axudas que tal, non tes un local adaptado, non tes tal, e entón se sinten moi solas, e tes que depender dos fillos, os fillos traballan, e ter así un sitio a donde ir, donde reunirte, donde ti aportar a túa idea e que outra persoa pois teña a súa e a súa discapacidade tamén, e te sepa entender, ese é moi bonito. Eu lle dicía a Fernando, a min, os 14 anos enseñaronme moitísimo, moitísimo. A verdade é que todos me querían moitísimo tamén. Chegamos a ser 75 persoas. E impulsar esos cursos, as excursións, o balneario. No balneario era lista. Mira, isto só te conto a ti. A ver, exclusiva. Isto non está no libro. No, esa é unha exclusiva. Mira, eles... A cuota, había que pagar unha cuota, 12 euros ao ano, tampouco, oye. Nada, non era nada. Nada, pero para que pagaran contentos, puña, a cuota era en enero e ao balneario íbamos en diciembre, viña enero e pagaban todos. Viñan contentos do balneario, non? Quentiños no balneario, chegaba enero e pagaban todos. Ves, tamén había que facer as cousas con unha pouca de picardía,
sabes? Mira, funcionaba. Había que facer política tamén, non? E funcionaba, pois sí. E nada, foi moi bonito. E agora que a xente maior me pasa igual, digo, eu coñezo cantidad de xente maior e digo, que gusto escoitalos. A veces o que falta é escoitalos. Sí, non é que ti seas diferente. Eles, a min, dame dos biquiños, sentaste un pouco con eles, escoitalos, e eles sintense agradecidos, que bonito, non? Pasa moitas veces, non? Que non temos tempo, non? Así a xente moza, na que eu aínda me inclúo, non temos, pois moitas veces tempo para escoitar. A min gustaría escoitar, non? Moitas veces a moitísima xente, pero non che dá tempo, non? A escoitar as súas inquedanzas, escoitar tamén as súas historias, non? Da vida, e unha pena, non reservar un pouquiño do noso tempo para esas cousas. Porque quizá vivimos como moi deprisa todo. Como digo, cando estuve en Brasil, ti sabes o que é aquela xente? Eu digo, estos non teñen estrés, non. Unha litrona de cerveza, os bañadores, música a primeira hora da mañá, dale ritmo ao cuerpo e a bailar. Digo, e estos non teñen estrés, que maravilla, que mundo. Sí, non, sí. que, en certo modo é envidiable, porque aquí corres para un lado, corres para outro, ao final dan os infartos. Hombre, no, vamos, estamos saturados de todo, no. A vida con máis calma, que total estamos de paso. Pois sí. Cando nos toque marchar, bueno, eu pidín próloga, pero o mellor non malán, entonces... Pero bueno, mentres esteamos aquí, hai que saber aproveitar aí a vida. Totalmente. Bueno, temos presentacións aínda deste libro de Que miras, aínda en axenda, xa levades unha boa xeira de presentacións, ademais, con moi boa acollida en diferentes puntos da nosa xeografía, e vades estar precisamente o día 19, se non me equivoco, aquí en Sanxenxo. Bueno, preguntaros un pouquiño como está sendo, non, esas presentacións, xa sabemos que en canto a público están funcionando moi ben, pero bueno, como se respira o ambiente neses actos? Pois mira, en canto a público é estupendo, non? Pero humanamente é espectacular, porque a mí está me pasando que non pasou nunca, que a xente aplaude, a xente se emociona, a xente chora, a xente rí. Fai uns días, por exemplo, estivemos en Kogami, en Pontevedra, e claro, Susi, cando lle falaba a xente con discapacidade, que primeiro fixeron obra de teatro, logo rodearnos, mentre nos falábamos, que eran con nos no escenario, un grupo deles, pois mentras ela lle falaba, dabaste conta que brillaban os ollos, porque eles dabanse conta que ela é unha deles, que entende, que conecta, non? E esa xente, nela ve un exemplo de superación da que xente de alguma maneira orgulloso, non? E iso é moi bonito. Vimos noutra ocasión, nunha presentación que fixemos en Vigo, veio unha rapaza de 24 anos que operou como 10 ou 12 veces con a condroplasia tamén, Magar, neta de Magar, do fotógrafo que foi da fora de Vigo moitísimos anos. E esa rapaza puxémola con nós e entón pudo falar en público, nunca falar en público da súa situación, pois ela chorou, os amigos choraron e saliron dali moi contentos porque sintes que te escoitan, que por fin, sabes, hai receptividade e é claro, unha perspectiva diferente porque era unha rapaza nova que claro que está saindo na vida. Susi xa é unha rapaza ou unha muller que digamos que xa superou, que xa fixo callo na vida, nova, sí, perdón, non dixen, pero digo agora. Fai uns días, por exemplo, estivemos en Pontareas nunha librería, veo unha señora de 83 anos a condroplasia de fai pouco en silla de rodas, que cando a veo na tele botáballe bicos, choraba de emoción porque vía algo igual, e cando veo ese día é que a comeu a bicos, foi unha experiencia sensacional, de verdad que sí, non? Sí. A verdade é que foi precioso, de verdad. Choraba, emocionábase e decíame, agora xa podo morrer tranquila. Ti sabes a sensación de poder conectar coa xente e facelo rir, chorar e aplaudir ao mesmo tempo? Iso é moi bonito, conectar así coa xente, non? Digo, que bonito, sí señor. E ela botaba mi biquiño e dime, me está mirando a min, e veña a botar mi biquiño. Digo, bueno, que moi bonito. Mira, supoño que aquí en Sanxenxo vai ser, bueno, o non vai máis non esa presentación, porque, bueno, ti moi coñecida na zona de Cuntis e Caldas, ademais vivindo en Vigo, moi coñecida tamén por Vigo, e ademais tamén con moita relación aquí co Concello de Sanxenxo, supoño que irá tamén moita xente coñecida, moitas amizades a esa presentación, non? Iso agardas, polo menos, non? Bueno, esperemos. Sí, bueno, e se está un día como hoxe, que mellor, que ir hasta ali. Un día como hoxe non se pode facer como no Brasil de bañador e litrona, non? No, que veñan hasta ali, van a rir, van a chorar, van a aplaudir e vamos a ter música en directo. E
bueno, moi ben. De Dani Barreiro. De Dani Barreiro. Ni máis ni menos. Lembrádenos o día 19 deste mes de xullo, hora e día, lembrádenos. É ás 9 da noite na Praza do Pazo. Perfecto, pois queda anotado aí na nosa axenda, así que xa saben, o vindeiro 19 venres, creo que venres 19, pois temos tamén unha cita con Fernando e con Susi. Xa estamos rematando a entrevista, pero eu, con permiso de Susi, quería aproveitar, xa que temos aquí a Fernando Salgado, pois para preguntarlle pola súa seguinte publicación, porque Fernando, ti non paras de escribir, xa estás aí traballando na seguinte, polo que sei, é un libro centrado nos refuxiados que atravesaron Galicia, entendo, camiño de Portugal, non? Contanos un pouquinho. Exactamente. Mira, hai unha historia que coñece moita xente, pero que deixou quedar aí. Hubo 3 irmáns en Ribadavia que axudaron a pasar a xudíos a Portugal. Había unha organización, había 2 taxistas, unha persona que traballara en Estados Unidos, falaba inglés, bueno, que traballaba en eso, non? E iso está moi publicado, pero ninguén sigo o rastro, non, de como chegaba a xente, por que chegaba a xente. Entón eu, pois, me fui hasta os Pirineos, busquei datos ali, pasei por Miranda de Ebro, que andou no centro de detención, e entón fui buscando desde Burdeos como viña a xente, por medio de que e como se organizaba. E a miña idea era trazar, digamos, o itinerario desa xente por toda España para chegar a Ribadavia, e Ribadavia, pois, cruzar camiño de Leixões, Leixões, Nova York. E desde fai anos, pois, estive recopilando material relacionado con este episodio e con outros episodios relacionados coa Segunda Guerra Mundial, que digamos que queda como en segundo ou terceiro plano, que parece que non interesan, pero que a mí me parecen interesantísimos. E eu estou tratando de compoñer eso, e para compoñer eso teño que crear un personaxe que, digamos, ensamble todo. E aí, pois, a miña idea é crear un falsificador de documentos, porque fai falta para eso, e aproveitar eso para tirar o tema das artes gráficas, da tipografía, da falsificación de documentos, de como se traballaba en outro tempo as artes gráficas. E esa é a idea que teño, non? Estou empezando a ordenar todo, porque, claro, teño un montón de material, paseino todo ao ordenador, ahora teño como 300 folios de apuntes, máis ou menos teño casi todo ordenado, e ahora terei que crear unha estrutura, e supoño que despois do verán empezarei a escribir. Unha vez que tes a estrutura, como tes o material, despois vai todo para diante, pero bueno, ainda me falta ese punto, non? Pero bueno, pois no verán de 2025 convidaremos a Fernando para falar desa seguinte publicación. De momento, pois nos quedamos con este Que miras, este libro escrito por Fernando Salgado, acompañado da súa protagonista de Susi Maquieira. Foi un placer tervos hoxe aquí connosco no Verán Verán. Moitísimas grazas por vir ao programa. Gracias a vos. E nos de contado, continuamos no Verán Verán, imos facer unha pequena pausa para a publicidade e á volta falamos dunha das series do momento que está arrasando non só en España, senón que prácticamente en todo o mundo. Chamase Clanes, está en Netflix, está ambientada aquí ao ladiño, no concello de Cambados, e de contado recibimos a unha das súas actrices, a cambadesa Marta Costa. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán Verán, imos de contado falar desa serie do momento de Clanes, pero que antes temos que ir coa nosa axenda de eventos pros vindeiros días. Comezamos no Náutico de San Vicente, no Concello do Grove. Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doeu que me sana, e ora máis só na calle escortada. Ali vaise celebrar a 11ª edición do Festival Ribeira Son de Viño. O evento vai ter lugar este sábado, día 13 de xullo. Unha proposta, ademais, de sol a sol. Arrancará ás 12 da mañá e prolongarase ata prácticamente a medianoite. Por aí pasarán artistas como Alex Ferreira, Kaleki e Las Panteras, de Limbos e B. Willis DJ. Tamén estes que estamos a ver, de Rapans, que van a estar moi activos ao longo deste verán, dando moitísimos concertos por toda Galicia. Vivimos mil anos en non quixen botar as contas, e na pista de baile xojamos un contra un. Desde que che vi, os conciertos son a playlist para ti.
concerto de Iván Ferreiro en Noia. Vivo rodeado de fantasmas elegantes que... O vigués presentará o seu novo álbum Trinchera Pop en directo xunto con todas as súas cancións máis emblemáticas. En escena estará acompañado pola súa banda habitual. O concerto, que é o prato forte do Estival Fest, vai ter lugar este sábado, día 13, ás 11 da noite, no recinto do IES Campo de San Alberto. Los bares, problemas maritales y caídas fatales. Puede que mi cuarto sea una trinchera pop. E Vila García prepárase pro Atlantic Fest. Máis de 20 bandas e artistas actuarán na Praia da Concha de Vila García entre o 19 e o 21 deste mes de xullo. Entre os nomes que atopamos no cartel deste ano, de Pedro, Carlos Adnes, Sidoní, Silvia Pérez Cruz ou Andrés Suárez. Mención especial merecen as actuacións de Mika, Crystal Fighters e Los Planetas, que están a celebrar os 30 anos do seu primeiro álbum Super 8. Tamén estarán por ali polo Atlantic o cantautor coruñés Carlos Ares, o que estamos a ver presentando o seu álbum de debut, Peregrino. Ademais, o festival inclúe tamén unha zona gastronómica para vivir unha experiencia ben completa. La sombra de un olivo, quiero sentir vértigo, volar lejos del nido, y al firmamento pongo por testigo. Bueno, pois aquí seguimos no Verán, Verán. Imos falar agora dunha das series do momento que está arrasando aquí en España, pero tamén en todo o mundo. Falamos de Clanes, ademais, ambientada nesta maravillosa comarca do Salnés, en concreto no concello de Cambados e tamén noutras localizacións en distintos puntos de Galicia. Hoxe aquí connosco no Verán, Verán temos a unha das súas actrices, a Marta Costa. Que tal? Moi boa. Que tal? Moi ben. Moi boa, se benvida pois ao Verán, Verán. Bueno, como estás vivindo todo este éxito, non? Xo dicía agora na presentación que está tendo a serie Clanes aquí en Galicia, por suposto, en toda España e tamén posicionándose como unha das series máis vistas en todo o mundo nestes momentos, non? Pois a verdade é que sí, un éxito abrumador que non esperábamos para nada, ou seja, está sendo, creo que leva número 1 en Netflix 3 semanas, agora mesmo somos número 1 en 27 países. A ver, non quero dicir malos datos que non o sei moi ben, pero a verdade é que é un éxito que, dende logo, eu non o esperaba. Teño Instagram petado de xente de moi ben, tal, de moitísimos países do mundo. Eu esperaba, pois, quizáis máis un éxito a nivel local, sobre todo si esperaba que en Cambados a vira todo o mundo. Claro, eu, sendo de Cambados, pois sí que esperaba pois ese Paris Hilton por unha semana cambadesa, iso sí que esperaba, pero a repercusión internacional está sendo increíble, e iso para as nosas carreiras individuais, sobre todo para a xente que está empezando, como son eu, o Nuno, o meu compañeiro, pois fantástico. Bueno, contanos un pouquiño como recibiches a noticia, non deste éxito, que supoño que encantadísima da vida, senón a noticia de cando te chaman para formar parte, non, deste proxecto, cando te chaman para este casting, porque ademais é un dos primeiros proxectos nos que ti estás a participar como actriz, non? Contanos. Sí, pois a historia é canto menos curiosa, ou seja, eu empecé unha formación, porque, bueno, eu estive en teatro moitísimo tempo, dende os 10 anos, pero co Covid, coa pandemia de 2020, pois parouse o teatro, eu parei de actuar porque tamén me coincidiu con segundo bachillerato, tal, e como que eu aparteime un pouco do mundo, ata que eu retomei, pois, no 2022. E nada, eu levaba como 5 meses na formación con Fernando Tato en Santiago, e de aí, a través dun contacto, entereime do casting, e dixen, pois, haberá que ir. Tamén impulsoume Paloma Otero, que é a miña representante agora, pero non neste momento, e dixenme, ti, vai probar sorte e tal, fun sen ningún tipo de expectativas, por suposto, porque era o meu primeiro casting, e, bueno, puxeme tan nerviosa que fixen o casting cun orzuelo no ollo. Sí, nunca olvidarei. Ou seja que, imagínate, despois cando me chamaron a Madrid, eu non me esperaba para nada, salindo o casting dicindo, bueno, máis ou menos, tal, sen moita expectativa. Foi xa cando me chamaron a Madrid, cando eu me enterei de que era dunha rapaza de Cambados. Porque, menos, claro. Sí, porque claro, non se dicía nada nunha primeira criba, que o primeiro casting non se dá moita información. E cando me din que é unha rapaza de Cambados, digo, non pode ser, ou seja, isto é unha casualidade tremenda.
dixome o propio director, porque xa era con videochamada co director e tal, con Roger Wall. Pois nada, a historia é esta, que fui a Madrid despois da primeira proba en Coruña e cando me mandaron a mensaxe de que me collían, bueno, unha felicidade que non a podes imaginar, empezar cun proxecto desta índole, pois maravilloso. Podemos dicir que foi un pouco chegar a encher, porque primeiro casting e aí estamos, non? Foi un pouco chegar a encher, a verdade que sí. Sí, foi moita sorte tamén, hai moitísima competencia, moitísimas actrices maravillosas que fixeron o casting, coñecín moitísima xente no proceso de casting, fantástica. Pero, bueno, pois a miña repre sempre di, estaba para ti, porque unha rapaza de Cambados tiña que ser para un pouco ti, parecida a Melania Cruz, para facer da súa filla, e que estaba posto para min, supoño que sí, claro. Mira, si estás arrancando agora neste sector, no sector audiovisual, pero xa non lo dicías ti agora, non llevas prácticamente dende que naciches pouco máis, non? Dende neniña sobre as táboas, porque a ti xa dende pequena gustabache o teatro, non? Sí, eu querendo ser actriz levo toda a miña vida, dende que teño uso de razón. Despois sí que festival do cole que había, festival que eu protagonizaba ou que subía a recitar ou o que sexa, entón sí que sempre estiven pois en contacto, ademais os meus pais son periodistas, sempre tiven ese contacto co mundo audiovisual, co mundo da prensa, e gustame dende que son unha nena. A nivel profesional sí que empecé con Clanes, pois foi o meu primeiro proxecto, pero dende os 10 anos, sí, facendo teatro e máis teatro e poñendo como a miña prioridade. E ti xa con 10 anos dicía, eu quero vivir isto, non? Dicías, por exemplo, os teus pais non traballando no mundo do xornalismo, non? Sí. Decías, eu quero vivir disto, que non sexa unha afección, que non quede aquí, que vaya un pouquiño máis alá, non? Dende sempre, dende os 7 anos, creo que tiven a miña catarsis, por dicirlo de unha forma, é porque me lembro dunha conversa que tiven ca miña nai, que sempre conto esta anécdota, que eu estaba na mesa da cociña e tal, eu pois lle decía, eu quero ser de maior piloto, cantante, azafata, que sei, reposteira, de todo. E a miña nai pois dándome unha lección de realidade, non pode ser todo iso, non hai tempo físico. Todo non pode ser, hai que escoller, non? Pero claro, cando eres unha nena non tes esa perspectiva, como que non podo. Dixen que non, pois vou ser actriz, que así podo vivir todas esas vidas nun mesmo traballo, non? Lembrome de ter ese pensamento tería 7 anos, 7, 8 anos, e a partir de aí, pois dixen, pois vou non conseguir. E mira, ríanse de min, se xa os meus pais mesmo. Claro, porque sempre creron en min, que despois vanme botar por dicir isto, pero é verdade que están sempre apoiando. Claro, ao final, unha nena de 8 9 anos que estás dicindo, sí, eu quero ser actriz, bueno, sí, frena. Claro, porque ademais é algo que se soe dicir, non? Pois quero ser cantante, quero ser astronauta, quero ser actriz. Dicir, sí, pero é moi difícil non chegar a ese mundo, non? Pero é algo que muda co tempo tamén, é verdade que con 8 anos pois é mítico decir, non sei, quero ser cantante, pero que despois xa muda esa idea, pero no meu caso permaneceu firme ata que o conseguín. É moi difícil vivir só disto e non perdo esa perspectiva, por suposto, pero, bueno, estar facendo os primeiros pinitos, pois, genial. Non sei se eres consciente da sorte que tiveches, non? Dese desexo, quero ser actriz, poder xa conseguilo, ademais, a este nivel, non? Sí, por suposto que sí, unha sorte tremenda, houve moitísimo traballo detrás, por suposto que sí, pero é verdade que hai moitísima competencia, que ao final moito é o factor sorte, o factor destino. Por exemplo, a actriz que iba a facer de Melania, nun principio creo que iba a ser loira, entón, claro, xa non daba o perfil para ser a súa filla, entón, por cambiar a actriz de Melania, pois de repente chamame a min, é que todo moi aleatorio, porque precisamente só por rasgos ás veces non te collen para o papel, porque non tes os ollos verdes. Claro, sí. Sí, pequenos detalles moitas veces a xente non se dará conta, non? Pero o caso de unha actriz que teña os ollos marróns, e aí foi, non? A cuestión de sorte, non? Sí. No caso do perfil, sí, dende logo. Bueno, unha parte moi importante tamén da carreira de actor, de actriz, é a formación, xa nos dicías ti antes, non? Eses inicios na formación, pero é un traballo que nunca remata, non? Contanos un pouquiño como está sendo, como arrancaches ti toda esa formación xa a nivel profesional, digamos, e como está sendo a día de hoxe, pois, esa formación continua no teu caso. Sí, pois, nada, como te dicía, eu parei a miña formación polo COVID, non a parei voluntariamente, de feito, paseino fatal, porque isto é como unha droga, ou sexa, desencancharse.
é moi complicado e de repente, claro, non se podía ir ao teatro, non se podía facer nada e houve pois que parar a vida en xeral, non sou eu a miña formación. Retomeina no 2022 en adestramento actoral con Fernando Tato en Santiago. Que ademais, abro paréntese, é un lugar do que sae unha fornada de actores e actrices constantemente, non? É un lugar maravilloso, eu só teño boas palabras para Fernando Tato e para Susana San Pedro, que son os profesores, e para o espazo en general é un espazo super seguro no que, bueno, é que como me poño a falar disto, a verdade é que son xente totalmente maravillosa e sobre todo fíxome madurar a miña perspectiva respecto ao mundo da actuación. Ao final, cando houve este paréntesis na pandemia eu tiña pois 15, 16 anos, entón tampouco veía cunha perspectiva profesional o que era o traballo de actriz e foi cando puxen o pé no espazo, no adestramento actoral, cando dixen, vale, imos enfocarnos profesionalmente nisto, hai representantes, hai estas axencias, hai este camiño que se pode tomar e que é real, e como que por primeira vez sí que se tornou real ese soño de ser actriz. Porque antes, bueno, era como si algún día, pero se deixaba pasar, e tiven a sorte de atopar este espazo, porque iso foi sorte tamén, foi unha casualidade tremenda, mira, se non fora por estar ali, agora non estaría aquí. Claro, sí. Bueno, por certo, podemos avanzar, falaba agora a nosa convidada de que Susana San Pedro é unha das súas formadoras, é unha actriz de Ribeira que vai estar a semana que ven aquí no Verán, ademais nun ano maravilloso para ela, logo de gañar un mestre Mateo, e molater a semana que ven aquí no Verán. Bueno, seguimos falando antes de chegar a Clanes, temos que falar de outras dúas experiencias que tiveches, neste caso para TVG, con A Lei de Santos e WhatsApp, que foron dúas pequenas, non, participacións nesas dúas series, se non me equivoco. Contanos un pouquiño como foron esas dúas primeiras tomas de contacto, podemos dicir. WhatsApp solo. WhatsApp, vale, pois consultei na túa... sí? Na túa... pois debe haber un erro aí. Na axencia de representación. Sí, na página web, bueno, ás veces mezclanse, supoño, misturanse proxectos. Había un cruzamento de datos, nada, pois simplemente WhatsApp. Sí, pois WhatsApp. Pois nada, outra experiencia maravillosa, da que sobre todo me levo xente maravillosa, en a que tiven a sorte de coincidir con Fernando Tato, que é un dos meus formadores, vímonos no casting e foi como, non pode ser, e colleronos os dous, foi fantástico. Nada, pois outra boísima experiencia, ademais traballando no noso idioma. Foi complicado quizás implementar, ou seja, deshacerme da geada e o seseo, ou seja, camiñar hacia un galego máis normativo, cara a un galego máis normativo, porque claro, aquí temos máis o jalejo, non? Sí. E iso foi un reto actoral, pero como todo supón un reto e foi maravilloso. Bueno, imos agora centrarnos un poquinho en Clanes, ti das de vida a María. Que destacarías da túa personaxe e un poquinho como foi a súa preparación? Pois, dicía outro día nunha entrevista que sobre todo para min María supuxo achegarme de novo á adolescencia. Cando eu interpretei a María tiña 18, 19 anos, pasei dos 18 aos 19 e ela tiña 16 e pasou aos 17, ou seja, non hai unha gran diferencia, pero sí é verdade que son anos nos que cambias moitísimo, ou seja, ao mellor para un actor retroceder dos 30 aos 29 non supón tanto cambio como retroceder dos 18 aos 17, porque hai catarsis mentais por un tubo, é un momento de moitísimo cambio, entón claro, dos, non sei, 40 aos 41, ao mellor non hai tanta diferencia. Pero foi como unha reconciliación coa adolescencia, foi un mirar cara atrás, pois a preparación basicamente é unha rapaza pois moi similar a min. Si un pouco máis seria, con máis conflictos interiores, eu creo, pero ao final é que é unha rapaza de Cambados, ou seja, nese nivel pois a preparación foi tanto de acento, non tiven que traballar nada, e a nivel experiencia, pois iso, unha rapaza de Cambados, eu imaginábame indo ao meu propio instituto. Entón, pois, era unha personaxe que me quedaba moi cercana. E ademais, bueno, un elenco de excepción, un reparto de luxo. A ver, temos por aquí a Clara Lago, Damar Novas, Lucía Veiga, Chechu Salgado, Xosé Antonio Touriñán. Contas un pouquiño como foi esa experiencia de traballar con todos estes pedazos de actores e actrices? Bueno, pois, cando cheguei ao hotel no que fixemos a lectura de guión, eu non sabía nin onde meterme, estaba temblando dos nervios, eran ídolos para min, e ao final, pois, son compañeiros de traballo cos que estás á mesma altura, ou seja,
non a mesma altura de experiencia nin de capacidades, por suposto, non? Porque ao final estou empezando, pero é verdade que formas parte do mesmo elenco, que estás pois no mesmo coche, na mesma salón de maquillaxe, ou seja, son os teus iguais. É moi forte porque é xente que miras un pouco desde abaixo sempre, non? E que admiras. E acostumarse a iso, pois é maravilloso, pero dá vértigo tamén. Por exemplo, pasábame con María Pujalte. María Pujalte, ou seja, eu levo vendo a María Pujalte en Los Misterios de Laura. Sí, en tantas e tantos proxectos. Sí, pero Los Misterios de Laura é a serie da miña vida. Ou seja, eu lembrome dende, non sei, os 7 anos, de 8 anos, ver iso sen excepción, todos os días que salía novo capítulo, porque claro, era época de un capítulo a semana. Sí, claro. Non era Netflix, non sale todo. Non era todo. de velos todos nunha tarde. Claro, era o evento da semana, ver tal. Entón, de repente, dime que vai ser a miña boa. Se non me desmayei foi por sorte, de verdade. Bueno, Clanes inspírase, por así decirlo, en a historia da abogada Tania Varela con David Pérez, o fillastro de Laurano Oubiña, aínda que, bueno, hai certas diferencias con Fariña, por exemplo. Aquí é unha inspiración, non nesa historia, pero non intenta retratar eses feitos como se acontecía no caso de Fariña. Certo que temos aquí, por sorte ou por desgracia, nas Rías Baixas un filón de historias que contar, non, baseadas pois neste mundo do narcotráfico, e que ademais están tendo pois moitísimo filón e moitísima aceptación entre o público. Non sei, por que crees que nos gusta tanto recrearnos nestas historias tan nosas, tan das Rías Baixas? Pois mira, eu cando lín o guión por primeira vez, non só esa historia que é a principal, a abogada, tal, senón hai moitísimas historias que se inspiran en feitos que eu recoñecía, porque claro, eu ser de Cambados, eu os recoñecía pois perfectamente. Por que nos gusta tanto? Pois Non, porque xera como algo de, non sei, de curiosidade ou de morbo, non? Sí, que é lógico e normal, e tamén pensar que isto de verdade será así, que ás veces de verdade que hai series que o pintan como Sicilia, ou seja, quero dicir, Cambados é unha zona super segura. Eu estou segura de que a xente que veña polo narcotráfico, pola curiosidade, pola publicidade que ao final supoñen este tipo de series, chegará aquí e darase de conta de que hai moitísimo máis, de que é un pobo maravilloso, de que non hai escopetas, de que non anda xente con escopetas polas rúas, pero é verdade que sí, que fai un tempo, fai uns anos, houve episodios violentos, e que é innegable, porque pois, é a realidade, pero que é unha zona violenta, para nada, é unha zona maravillosa, que ten moitísimo máis que ofrecer, pero é verdade que o que escoitas é sempre están coa droga, hai moitas máis cousas, xa, pero é o que interesa. Lei de oferta e a demanda, non? Pois sí, bueno, xa nos falabas ao longo da entrevista, non, da importancia que ten para ti, personalmente, o feito de que este ambientada no concello de Cambados. Contanos un poquinho, claro, porque cando hai unha rodaxe nunha vila, pois sempre se monta, non, un gran sarao, non, entre a xente que se achega, curiosos e demais. Contame un poquinho como vivías ti eses momentos nos que, pois, había, pois, estes actores, estas actrices tan coñecidos, tan famosos, en Cambados, montándose unha tremenda, non, con rúas cortadas, con todo o dispositivo da rodaxe. Como se viviu todo eso nunha vila como Cambados, na túa vila? É que, ademais, hai unha cousa, é que eu estaba co contrato de confidencialidade levando super riguroso, porque claro, ao final eu estaba empezando, pois moitas cousas das que fixen, a mellor non as faría agora, pero moi pouca xente sabía que eu estaba nesa serie, Entón, é que eran comportamentos casi ridículos, porque despois os falaba co meu director, era como, ninguén fai iso, ou seja, ningún actor oculta hasta ese punto as cousas, pero que a min decíame, están grabando unha serie e tal, eu, sí, non sei, sabendo dende fai 4 meses que estaba no elenco. Porque claro, de forma rigurosa é verdade que non podes desvelar pois, que estás no elenco e tal. Entón, eu creo que non vivín quizás o completo a experiencia porque a xente non sabía que eu era parte... Contar, claro, que eu era unha das actrices. E a xente despois veíame pola calle e era, vinse grabando hoxe unha cousa, sí, non sei, non era eu. Pero así tal cual, bueno, pero foi unha experiencia maravillosa a nivel de que moitos amigos meus viñan de extras. Ou seja, que experiencia máis chula, sí. Super guai, ou seja, non te podes imaginar cando de repente, ao mellor, amigos non tan cercanos que nin sequera sabían que eu estaba ali. Atopábanme con amigos porque, claro, estaban buscando extras todo o rato para Bois de Cemiterio, en Vila García, entón atopábanme con xente coñecida.
Bueno, ademais houbo, bueno, rodaxes noutras localizacións, por exemplo, tamén na comarca de Ferrol, no concello de Ferrol, tamén no concello de Ares. Aproveitamos tamén para saudar aos espectadores que nos ven por televisión Ferrol, pero centrándonos, con permiso dos ferroláns, na ría de Arousa. Claro, vemos unhas imaxes, unha posta en escena da nosa ría, de Cambados en concreto, pero isto está me vindo á mente, por exemplo, no primeiro capítulo, creo que non, esa persecución que pasan por debaixo da ponte da ría da illa de Arousa. Claro, vemos a nosa comarca en todo o seu esplendor, no? Tamén é, no teu caso, pois tamén un orgullo, non? Poder presumir de Cambados e de ría de Arousa, non? Claro que sí, de feito, algo que eu lle agradecía moitísimo a Ruller, que é o director, Ruller igual, que bonito está Cambados. É verdade que hai partes pois, que, por exemplo, poñen Cambados e Sanxenxo, dicíalle, vai vir aquí a xente pensando que temos 30 yates nun porto deportivo que non existe en Cambados directamente. Por exemplo, outra cousa anecdótica que Clara Lago, cando ven de Madrid, nunha das primeiras escenas, ven de Madrid e pasa pola ponte da illa de Arousa para chegar a Cambados. E claro, a xente dicíame, canta un pouco isto. Pero é que non é incoherencias para os que coñecemos o lugar, non? Claro, para os que coñecemos o lugar, dis, creo que non se vai por ali, creo que non tens que tomar esta ruta. Entón, sí que son incoherencias pois para nós, pero son licencias que se toman sabendo perfectamente o que están a facer, pois licencias de afición. Claro, cando vin ali o hospital de Ferrol, dixen, a ver, un momento, que está pasando aquí? Pero a ver, enténdese, claro, pois para a xente que coñecemos, pero a verdade é que as imaxes da ría son espectaculares, está precioso, a min encántame tamén cando van correr Tamara e Clara polo paseo de Cambados. Polo paseo por Tragove, unha maravilla. Como Cambadesa é un orgullo, así como Fariña, por exemplo, non se rodou en Cambados nada, que eu botei quizáis un pouco de menos pois vendo Fariña iso, non? A ría, as paisaxes da ría. Que é unha serie que sabe explotar os exteriores, quero dicir, que non queda todo reducido aos interiores da rodaxe, non? Que se sabe xogar moi ben coa paisaxe e coa contorna toda, non? Creo que é un punto a favor de Clanes, de haber apostado polos paisaxes orixinais da ría, non como o caso de Fariña, que é todo en noia, sabes? Botas un pouco de menos como, a ver, que me estás contando este Cambado, sabes? Pero bueno. Bueno, mira, contame, como foi iso de volver ao teu colexio, o colexio de Santomé de Cambados, porque hai uns meses estiveches por ali, pois dando unha charla, contame como foi esa experiencia. Pois foi, claro, que agora chámanme de todo, digo que sí a todo porque son as digas, porque claro, experiencias con nenos, cero, para min, vamos, dábame uns nervios moitísimo máis que estar hoxe aquí, o mellor, ou que ao final isto é a televisión e iso é pois unha sala con nenos de, creo que eran de 10 e 11 anos, que diste que vértigo te vai dar a ti, que estás en Netflix, moitísimo, paseino fatal. Pero fan preguntas moi boas, moitas veces. Sí, paseino fatal antes, ou seja, despois super ben, pero dixen, mima, que isto non sei tratar con nenos, nin... Despois foi unha experiencia maravillosa, os nenos son fantásticos e encántame, é verdade que me dá un pouco de respeto porque hai profesionais que son os profesores que se dedican a tratar con eles e eu era como, vanme comer, pois non, foi maravilloso, ademais voltar ao meu colexo que eu lle teño moitísimo cariño, foi fantástico ver a todos os profesores, dicíame unha profesora, ti sempre dicías que querías ser actriz, e mira, eu lembraste, pois mira, pois sí, aquí estamos. Veñemos agora cun par de preguntas un poquinho máis breves. Agora que estás arrancando a túa carreira, un actor ou unha actriz que sexa para ti un exemplo a seguir? Vou ir o típico, Meryl Streep. Bueno, moi ben. E unha serie, sen contar Clanes, que por suposto xa temos aí de referencia, unha serie que nos recomendes agora para un día así que non sexa de praia? Unha serie, agora estou moi enganchada de Walking Dead, pero vou dicir You, que ten 4 temporadas, non me vin a última, 4 temporadas en Netflix, está super ben, gústame moitísimo. Bueno, pois Marta, foi un placer estar hoxe aquí contigo, coñecer teu paso pola serie Clanes. Falaremos seguramente moitas máis veces de moitos máis proxectos que van vir por diante. Nos de contado, pois despedimos a Marta brindando como sempre, pero imos poñer o punto final este primeiro verán de 2024 e imos marchar con Guadi Galego, que estivo aí uns días, xa contábamos antes, no Porta América en Portas, pero que vai estar este domingo, 14 de xullo, en Meis, dando
facendo un concerto dentro da festa dos callos que celebran neste municipio. Así que, nada, quedamos emprazados a ese concerto de Guadi Galego e nos agora, Marta, marchamos, collemos as nosas copas, pois tamén doutro Cambadés, de Martín Kodax, ni máis ni menos. A cousa vai de Cambadeses, Moitísimas grazas por vir ao verán. Moitas grazas. Foi ilusión, fantasía, poder reivindicarme na ousadía, tratando de sentir que estou viva, sabendo que hai poder. E no silencio do amor abrazo a diferenza do vivido, rompendo cada molde establecido, sabendo que hai poder. Quero aceptarme en cada tronco que me asusta, sen mancarme nos afectos, sen fuxir dos desperfectos, confirmar que sigo viva. Quero misturar o que me importa co importante, sen xulgar o teu proceso, sen fuxir do meu desexo, confirmar que estou tan viva. Estou tan viva. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.